En Marea comprométese a levar ata o Congreso dos Deputados as inquedanzas dos traballadores do mar. O líder da formación visitou este arranque de campaña a Vilanova de Arousa, acompañado pola candidata á Cámara por Pontevedra. Imos ir a Madrid a explicarlle ao resto do Estado o que precisamente estar traballando co pés no auga. É dicir, o que é o traballo das conserveiras, o que é o traballo dos bateiros, o que é o traballo das persoas que traballan no sector do mar, como son as redeiras, como son as atadoras. Quero dicir, todo eso hai un descoñecemento brutal no que é o resto do Estado. Precisamos ter voz, que sea unha voz forte, unha voz digna, que reivindique todas as demandas do noso sector do mar. Luís Villares rexeitou a suba das cotizacións para estas traballadoras aprobada recentemente polo Goberno socialista e apostou polo diálogo para solucionar estes incrementos de ata 50 euros nas cotas. Tamén se comprometeu a reclamar melloras nas condicións de xubilación. Pensamos que teñen dereito a un aumento tamén dos coeficientes reductores para a idade de xubilación. O traballo cos pés na auga, o traballo no mar, é un traballo duro e como traballo duro que é necesita ter unhas condicións dignas de xubilación para non estar hasta idades xa moi avanzadas cos pés e cas más na auga. No seu paso por Vilanova, Villares mantivo un encontro con representantes dos traballadores e familias da residencia de maiores Valle Inclán. Sabemos que acaba de haber tamén unha resolución xudicial nova que lle dá a razón aos traballadores, as traballadoras e as familias. Nos pensamos que é necesario atender con dignidade as nosas persoas maiores, que ten que haber centros como Valle Inclán que o fagan e que o fagan nunhas condicións dignas para as persoas maiores, porque a ningún de nós nos gustaría ter os familiares mal atendidos e pensamos que ten que haber un sistema público que se faga cargo disto. Outro colectivo co que se reuniu o líder de En Marea foi o dos comerciantes autónomos da vila.